Ben, bos días. Moitas grazas por acudirdes a esta nova iniciativa co Consello da Cultura Galega de Arredor do Cambio Horario. Agradezo, por suposto, a presencia de todos, de maneira moi especial a dos nosos convidados que accederon a viaxar ata Galicia para compartir connosco o seu saber e a súa posición con respecto a este problema e intentar responder da mellor maneira posible entre todos, entre eles e vostedes, naturalmente. Isto sempre é un debate, non é unha doutrina que se imparte desde a mesa, senón que a mesa ofrece elementos válidos para iniciar o debate e para estar ou non en acordo con as persoas que falan desde a mesa. Como digo, agradezo especialmente a eles que tivesen a ben aceptar o noso convite. Algún xa non é a primeira vez que ven aquí para falar deste tema. Agradezo tamén a presenza connosco do profesor Díaz Cieros, que foi o coordinador desta sección de Ciencia e Sociedade do Consello da Cultura Galega e, sendo el coordinador, iniciouse esta andaina do Consello da Cultura Galega reflexionando sobre a racionalidade ou non do cambio estacional de hora. Acompáñame na mesa, por un lado, Elena Vázquez Cendón, que é a actual coordinadora desta sección, moi activa, que falará en primeiro lugar, logo falará Jorge Mira. Sobre a actividade de Jorge Mira xa non digo nada, é realmente hiperactivo, que é o que coordinou a sesión anterior e volve a coordinar outra vez esta sesión, e seguramente aínda algunha máis que a vir, que exporá realmente cal é o sentido da actual xornada e tamén, cal é o que se espera e tamén como foi programada e por que están convidadas as persoas que están convidadas. E logo pecharei eu esta breve sesión inaugural tamén con unhas palabras para dar xa inicio ás actividades. Debo decir que, saudar tamén os que nos siguen en directo vía streaming, porque saben que estas xornadas, como todas as que se celebran aquí, son sempre gravadas e retransmitidas en directo, pero logo quedan sempre na nosa mediateca a disposición para o futuro. Moitas veces falarán na orde que expuxen antes e máis presentación pola miña parte deles. Moitas grazas, señora presidenta, querido Jorge. Convidados, eu súmome ás palabras da presidenta da benvida e por brindarnos algo que hoxe vamos a analizar que é moi valioso, que é o tempo. Así que estar aquí de xeito presencial é valioso, estar de xeito virtual tamén é valioso, e como moi ben apuntaba a presidenta, o que se trata é dun punto de encontro moi galego, porque é das xornadas que abre con parte da nosa identidade, que é cunha boa pregunta, cunha boa pregunta para ter moitas respostas dende a diversidade, para que con todas as respostas decidamos o cambio ou decidamos que a veces o cambio non cambiar. Iso hai que deixalo aberto, o que nos van a contar os nosos relatores, o que lles damos a benvida, tanto dende a Universidade de Lisboa e dende o Observatorio Astronómico de Lisboa, o profesor Agostino, como da próxima, que tamén está poñendo hoxe a variable tempo na actualidade, dende a Universidade de Sevilla, don José María Martín Olalla. Na Comisión de Ciencia, Natureza e Sociedade, o que queremos triangular é un pouco os obxectivos que temos aí presentes, e todo depende de todo. De novo, este punto de identidade galego é moi importante, como actuamos, como nos movemos, pois a variable temporal está moi presente en nós, tanto a hora de sinalar os feitos como a hora de reaccionar ante os feitos. Entón, os nosos biorritmos dependen do tempo e o que tratamos é de optimizar o noso comportamento e, ademais, coordinarnos na medida do posible con veciños e veciñas de outros entornos e saber facer esa conta de traslación do tempo do xeito máis eficiente. Por suposto, o óptimo mellor sería andar con moitos fusos horarios, pero o mellor perderíamos moito tempo facendo os cambios. Entón, eu creo que o importante é reflexionar, coñecer as valoracións de outras persoas que xa o fixeron previamente e que teñen valoracións, espero que ademais dende o Instituto Galego de Estatística, que vexo que tamén está presente,
pois se participe e se active e ademais se poñan datos en riba da mesa, que non nos movamos solo por titulares de máis menos atracción mediática, sino que esos titulares sexan os corolarios de ter feito unha reflexión científica e, sobre todo, unha fonda reflexión social, non? Porque aquí pois tamén nos xugamos o de vivir mellor con algo tan sinxelo que unha hora arriba, unha hora abaixo, e non só mediáticamente. Eu quería saludar, como non, o anterior presidente o coordinador da sección de Ciencia, Natureza e Sociedade, co que foi un gusto colaborar e coller o testigo, e con todos os compañeros que nos están seguindo presencialmente e seguro que por grabación ou que ademais se sumarán ao longo do día, porque hoxe eu creo que o ouro destes momentos é o tempo. Que non podemos mercar, pero si a veces transaccionar ou gravar grazas aos efectos en diferido, e estar vostedes hoxe aquí é unha oportunidade. Así que agradecer tamén ás compañeras que se encargan de que isto perdure no tempo e que con estas reflexións poidamos transmitir conclusións, porque ese é un dos obxectivos do Consello da Cultura Galega. Reflexionar aquí para, con reflexións e con coñecemento e con criterio, poder trasladar a quenes teñen que tomar as decisións políticas cal é o sentir que está sentado en termos científicos e en termos sociais. Así que, por a miña banda, agradecer o tempo dos nosos convidados a estar aquí, das súas reflexións. O debate da tarde vai non moderar, ademais, outra compañeira do Consello da Cultura Galega e desta comisión, que é Yolanda Fernández Casal. Nesta comisión, o valor dos medios de comunicación sempre o consideramos importante e Yolanda é unha gran comunicadora científica. Así que seguro que están tamén en moi boas mans pola tarde. Agradecerlle a Jorge que dentro do efecto electrón que ten, que está en tantos sitios, pois acougue e cando vas atopando en distintos sitios e che di habería que facer isto, pois mándamo, pois a verdad que o Consello tivo unha sensibilidade especial para introducir casi en tempo real esta actividade dentro do calendario deste ano para que non sexa polo noso tempo, polo que se nos pase o tempo inadecuadamente. Así que moitas grazas pola súa presenza e, Jorge, cando queiras. Pois moi ben. Señora Presidenta do Consello da Cultura Galega, señora Coordinadora da Sección de Ciencia, Tecnoloxía e Sociedade, cuso nome vai mudar en breve, a ciencia... Xa diches casi mudador, é Ciencia, Natureza e Sociedade e vamos engadir a Tecnoloxía. Permítame saudar tamén ao anterior coordinador da sección, o profesor Francisco Díaz Fierros Viqueira, que coordinou unha actividade como esta parecida fai 2 anos, e tamén permítame saudar ao profesor José Ribardei, director fundador do Instituto de Nanotecnoloxía de Braga, que é o centro máis grande de investigación de Portugal, a quen felicito tamén porque ven de gañar, onte anunciouse o Premio Español de Magnetismo, Salvador Velallos. Entón, pois, parabéns, Pepe, preciados amigos. Hai cousa de 2 anos, o Consello da Cultura Galega apuntouse un tanto estratégico, entendo eu, porque no ambiente deste país estaba flotando unha discusión sobre o asunto horario. A máis era unha discusión propia deste país, de España, falo de España. Algo que nos outros países de Europa pois tampouco tiña moita preocupación. En Portugal sí que a tivera no pasado, pois aquí estaba flotando con bastante intensidade, e aquí realizouse o que creo que foi o primeiro foro de España serio sobre este asunto. A xornada foi un éxito, digamos, na proxección exterior desa institución, porque tivo eco nos meirandes medios de comunicación nacionais, vendo o dossier de prensa, pois un dase conta de que foi pois un acerto organizar aquela actividade. De feito, por idea do profesor Díaz Fierros Viqueira, fixose unha publicación que nos 2 anos que leva de vida circulou moito, incluindo a Comisión Española pro análise da reforma horaria. Entonces, creo que foi un acerto ese libro que está disponible na web do Consello, tanto en castelán como en galego. E 2 anos despois estamos en plena tormenta política sobre o asunto horario. A principios deste ano, Finlandia, que é un país que queda moi arriba, ali onde vive Papá Noel, pois pediu ás institucións europeas suprimir o cambio estacional de hora,
que é un axuste que se está a facer dende hai máis dun século en países como Portugal, o Reino Unido, Estados Unidos, que se está a facer dende hai pois máis de casi 50 anos en España, en diferentes países de Europa, e pediu pois iso, que se eliminase. Despois veremos as razóns de por que pediu iso, e as institucións europeas, a Comisión Europea, nomeadamente, pillou a luva e fixo unha enquisa á cidadanía europea. Unha enquisa así un pouco improvisada, era unha páxina web moi sinxela, na que un votaba, dicía ali unhas cousas e punto. Pechado o prazo, votou menos do 1% da poboación europea, e nese menos do 1% que votou, o 80% pedía a supresión do cambio estacional de hora. Acto seguido, casi aos poucos días de rematar a enquisa, o presidente da Comisión Europea, Jean-Claude Juncker, anunciaba a intención da Comisión Europea de suprimir o cambio estacional de hora, lanzando unha mensaxe a todos os membros da Unión para que acometesen esa potencial reforma horaria. Avandaremos despois nas opinións que temos cada un disto. En España creouse unha comisión, o Goberno de España creou unha comisión de 13 membros da que eu son partícipe. Estamos xa traballando dende nomeáronos a finais de setembro, empezamos a traballar en outubro, a vindeira xuntanza, xa o digo, é a semana que ven, o día 12, e, bueno, pois a aventura é un tema complicado, sobre todo por ver que vai decidir o resto dos países da Unión, non? En calquera caso, é un tema que moitos pensamos que necesita máis análise da que se lle está a dar, e o Consello da Cultura Galega, novamente, pois un acerto, está a tamén entrar nese debate para xerar uns contidos que eu estou seguro de que van a ser de interese para a xente que estea metida neste asunto. É moi importante que estea grabado, porque algo que vimos da outra xuntanza foi que o consumo post-xornada foi moito máis alto que a presenza na xornada, non? A idea inicial tamén, isto foi algo, como dixo a señora coordinadora, foi unha xornada feita así un pouco a salto de mata, porque se planificou casi ao último, por mor duns axustes orzamentarios dun oco que quedou, e a intención era traer a unha compañeira miña da sección e tamén a unha compañeira catalana que fai parte da Comisión Europea Catalana da hora, non? Ambas as dúas non puideron estar, unha mágoa, porque terían enriquecido moito a xornada, pero as asendas eran as asendas e tamén hai un pecho orzamentario que nos está aí en riba como unha fantasma, non? Que isto ocorre en toda a universidade, en todas as institucións públicas, e tivemos que ir para adiante, sobre todo porque eu tiña interese persoal en fixar o convite ao noso primeiro convidado, que é o profesor Rui Xorxe Agostiño, que para min, sen desmerecer nada do outro conferenciante de min mesmo, é a estrela da xornada, porque ele é o presidente do Observatorio Astronómico de Lisboa, ele é profesor de Astrofísica e Astronomía da Universidade de Lisboa, e o observatorio é o organismo encargado de fixar a hora portuguesa. Entón, estamos ante unha persoa que, en certo modo, está definindo a posición dun país, porque o primeiro ministro Antonio Costa, pouco despois do anuncio de Juncker, encargoulle un informe que ele elaborou personalmente. O primeiro ministro Antonio Costa xa dixo que Portugal non vai tocar nada da cuestión horaria, cuestión que comparto totalmente e que debería aplicarse a España. De feito, xa o digo, eu estou dicindo que o goberno de España debería facer o mesmo que o goberno de Portugal e non mudar nada do que ten agora mesmo, é dicir, manterse no seu fuso horario e non suprimir a hora de verán, non? En calquera caso, isto tamén se irá comentando, e para min é un auténtico honor telo aquí, profesor Agostiño, porque, bueno, para min era a prioridade que ele estivese. Tamén, como non, quero agradecer a presenza do profesor José María Martín Olalla. O profesor José María Martín Olalla é, ao meu modo de ver, o principal experto en España na análise de datos de uso de tempo. Hai unha serie de datos abondosos, hai un montón de literatura científica, pero, desgraciadamente, estáse a usar sen criterio e, a veces, lamentablemente, isto comentámoslo na outra xornada,
está a haber unha certa abundancia de datos falsos. Entón, posicións científicas, ademais en publicacións de prestixio, como por exemplo en Scientific Reports, un artigo deste mesmo ano, son moito de agradecer, e, bueno, pois agradezolle tamén a súa visita, xa estivera na anterior xornada, e, bueno, pois completaremos isto pois cun servidor e cunha mesa redonda a cargo de Yolanda Fernández Casal, que, como dixo a señora coordinadora, é un gran activo da sección e deste Consello da Cultura Galega. A boa fe que ela será un dos principais alicientes tamén desta xornada. Entón, moitas grazas a todos, esperemos que o debate sexa frutífero, e, sobre todo, pois, a xente que nos vesa na web, e despois, pois, bueno, esperemos que lles aproveite. E, pola miña banda, nada máis. Moitas grazas. Decía Elena que a xornada se formula en forma de pregunta, non? Non é a primeira vez, a primeira xornada, coordinada tamén por Jorge Mira no ano 2016, era o noso fuso horario un problema. E a esa pregunta deuselle, como el xa dixo, ou intentouse dar resposta a través non solamente de cada unha das intervencións que se sucederon aquí nesta mesma sala e que tamén están gravadas e que tamén están a disposición de todos, sino tamén a través da publicación resultante en que se xuntaron todas aquelas intervencións e agora volvemos de novo cunha nova pregunta, non? É dicir, é racional o cambio estacional de hora en Europa? En calquera caso, son formulado como preguntas, son preguntas nas que non nos van deixar que, como vos galegos, respondamos depende. Haberá que dar unha resposta nun sentido ou noutro, e para dar unha resposta nun sentido ou noutro teremos que ter elementos en que vai ser a nosa resposta, porque é un tema que realmente suscita moito interese, suscita mesmo paixóns. É dicir, hai persoas que de maneira case acérrima dirían si ou non a unha e a outra, e ás veces con argumentos que se esgrimen que teñen pouco que ver coas vantaxes ou inconvenientes que para a calidade de vida de todos nós poida ter ou non ter o cambio, non? E ás veces son respostas mesmo de tipo ideolóxico, non? Aquí en Galicia o escoitamos con frecuencia e que nós temos que ter a mesma hora que Portugal. E por qué? Porque falamos unha lingua semellante, porque temos vínculos culturais, pero que esas razóns non serven de nada para o asunto que nos está ocupando. É dicir, poden entrar no espazo simbólico, no espazo de relación cultural, etc., pero non teñen moito que ver como sostén de se debemos ou non cambiar de hora, de se debemos ter ou non a mesma hora que eles. É dicir, vale para os afectos, vale para as identidades, vale para outro tipo de cuestións que non teñen nada que ver co que nos ocupa. Quero dicir que nós temos que ter elementos de xuízo en que basar a nosa apreciación e, por tanto, a posición que adoptemos nalgo que, ao final, ten moita trascendencia na vida de todos nós, non? Por tanto, iso é o que pretendemos esta nova xornada. Probablemente o tema non quede esgotado nesta xornada, pero estamos dispostos a volver. Son 3 persoas, todas con criterio, todas con autoridade para falar neste tema. As 3 manifestan unha postura dunha certa coincidencia, no sentido de que non se debería abandonar o cambio estacional de hora, pero vostedes poden discutir con elas. Eles falarán desde esta mesa e, como decía antes, non se trata de que desde aquí se imparta doutrina, senón que desde aquí se dá información sobre o que basear unha posición que cada un de vos poderá ter de maneira diferente, pero esperemos que con datos, con información e, por tanto, fundamentada. Nada máis, agradezo de novo a presenza de todos, a sala vai se enchendo pouco a pouco e, por tanto, agora que xa está medianamente chea coa presencia de todos vostedes, damos por aberta esta xornada da que esperamos que todos se sintan satisfeitos durante a xornada e despois da xornada, e tamén os que no futuro nos poidan ver ou poidan ver os ponentes e a todos vostedes máis ben, porque, como decimos, isto queda aí grabado para a utilización
futura e que esperamos que teña pois, o mesmo percorrido e o mesmo impacto que tivo a xornada anterior e que, por lo tanto, que todos e todas poidan referenciarse nesta digamos, nesta oferta de información sobre un tema que pode ser importante para o futuro de todos nós. Gracias.